Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de venres, día 12 do mes de decembro, no que lles falaremos tanto na radio como na televisión de Cerceda, e se queren por internet na nosa canle de YouTube TV Cerceda, poderán ver, pois falaremos da programación do Nadal do Concello, da carreira de San Silvestre, así como do campamento de Nadal que aínda están a tempo. Falaremos do carriño solidario, do servicio de terapia ocupacional que ten o Concello e da charla. Recordaremos a charla que tivo cos nenos do colexio de A Silva, o alcalde de Cerceda, aproveitando e celebrando o Día da Constitución. Falaremos o plan de emprego da Diputación, que aínda están a tempo, e nos deportes repasaremos o calendario deportivo da fin de semana. En canto tempo para esta fin de semana, tanto para o sábado como para o domingo, a situación será anticiclónica. Comezamos a crónica da xornada falando da programación do Nadal que organiza o Concello de Cerceda para os seguintes días. O máis inmediato, o que queda pendiente xa é para a semana que ven, o que é a visita de Papá Noel. O xoves, día 18, xoves 18 de decembro, visitará Papá Noel un ano máis Cerceda e ademais traerá sorpresas e agasallos para os nenos. Vai estar cos máis pequeniños na escola infantil Os Pillavans a primeira hora. Logo se dirixirá ao Colexio Cruce de Cerceda e tamén ao Celso Emilio Freiro da Silva para estar ali recoller cartas de nenos e nenas que aínda a última hora pois queren presentarlle a Papá Noel. Ademais tamén terá agasallos e regalos. Eso será o xoves 18 de decembro. O venres, o día seguinte, venres 19, hai un espectáculo de Maxa con Cayetano Lledó. Traerá a Cerceda o seu espectáculo un show increíble. Será 6 da tarde no Auditorio Municipal, lembren, venres 19 para toda a familia e de xeito gratuito. O martes día 23 haberá música tamén para todos, música tradicional a cargo de 3 pesos, co seu musical Cando os animais cantaban. Será ás 6:30 da tarde para todos, de xeito gratuito, o martes 23. O domingo 28, outro espectáculo de Maxa con Joshua Kenneth. Será ás 12:30 no Auditorio Municipal, domingo 28, con entrada gratuita, e logo xa queda todo para o principio do ano que ven, que é a cabalgata e a recepción dos Reis Magos. Será o 5 de xaneiro. O horario da cabalgata iniciarase ás 4 da tarde dende o Concello, un percorrido por o casco urbano de Cerceda, logo recepción sobre as 7:30 da tarde no auditorio, un recorrido polo Concello, mellor dito. Eso será, insistimos, o peche do Nadal por parte dos actos que organiza o Concello de Cerceda. Tamén preténdese que sexa xa unha tradición o que se vaya facendo a carreira de San Silvestre. Carreira de San Silvestre que o ano pasado se fixo a primeira edición e preténdese que sexa, insistimos, que teña continuidade. Este ano volverá a haber a segunda carreira San Silvestre Concello de Cerceda, que será o domingo 4 de xaneiro, o primeiro domingo do ano que ven, 4 de xaneiro, a partir das 11:30 no campo da Feira de Cerceda, dará comenzo as diferentes probas, que en este caso serán 3, con diferentes distancias dependendo das cidades. A proba absoluta, 4,7 kilómetros, a partir de 15 anos. A proba silvestriños, para os máis pequenos, de 5 a 9 anos, 100 metros, e a proba silvestrados de entre 10 e 14 anos, 800 metros. As inscripcións, que son gratuitas, poden facelas en ccnorte.com, aí poden inscribirse. A recollida de alimentos non perecederos, que tamén xa se fixo ano pasado, pois se poderá e volverá a facer no momento de recoller o dorsal. Poden depositar a súa aportación, os seus alimentos, para o Banco de Alimentos do Concello. Está organizado pola OCR Cerceda, que dirixe Álvaro Sánchez, que organiza a proba do Poseidón Reis, e tamén o Concello de Cerceda. Continúa aberto o plazo para anotarse o campamento de Nadal. Campamento de Nadal que o Concello de Cerceda volve a poñer en liza este ano, volve a poñer en marcha este ano,
para a conciliación da vida familiar e laboral. Este ano tamén haberá en Cerceda e na Silva. Vai a ser dende o día 22 de decembro ata o día 7 de xaneiro en horario de mañán, de 9 a 2, agás os festivos ou os fins de semana. Será no Centro Cívico e no Pabellón Municipal para os de Cerceda e será no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva para os da Silva. A inscripción, como decíamos, está aberta ata o 16 de decembro. Poden escribirse persoalmente no rexistro na planta baixa do Concello de 9 da mañán a 2 da tarde ou a calquera hora na sede electrónica www.cerceda.org. Decir que o precio é de 50 euros e 30 euros para o segundo irmán. Van a realizar actividades lúdicas adaptadas ás diferentes idades, actividades de ámbito cultural, xogos, manualidades ou tamén obradoiros de cociña de Nadal, entre outros. Se queren ter máis información deste campamento de Nadal, poden chamar o teléfono 981 68 50 36. E tamén ata o próximo día 15, ata o próximo luns, está o carriño solidario exposto ou posto para que todos os veciños que queiran depositen a súa solidaridade, en este caso depositen produtos non perecedoiros ou depositen produtos de aseo e de higiene, que é o que recomendan dende servicios sociais, aseo e higiene tanto persoal como de fogar, pero produtos alimenticios non perecedoiros. En este caso, este carriño solidario están nos establecementos de alimentación do Concello e a partir do día 15 serán os servicios sociais do Concello quen os retiren e recollan esas doacións dos veciños para ser repartidos entre as familias que o necesiten do Concello. Tamén, se queren, poden facer aportacións directamente persoales a través dos servicios sociais, chamando 981 68 60 68. Como vimos insistindo, o Concello de Cerceda dispón de un servicio de terapia ocupacional. O Concello de Cerceda, en colaboración co Sergas, dispón dende primeiros do mes de outubro do ano pasado de un servicio de terapia ocupacional. Está dirixido a reducir a soedade non desexada nas persoas maiores, un mal que evidentemente canto máis van pasando os anos máis acecha debido ao envellecemento da población. O programa se chama Queremos Escoitarte. Nun principio vai destinado a veciños maiores de 80 anos. Nos próximos días, en este caso, mellor dito, nestes meses, o Concello se está poñendo en contacto por teléfono ou de xeito similar con estes maiores de 80 anos de todo o Concello para saber si precisan deste servicio. Se alguén quere utilizalo ou ten algunha dúbida, poden chamar ao 981 68 60 68, que é o teléfono de servicios sociais, ou acudir á terceira planta da Casa Consistorial. Máis temas. Agora imos a recordar que este pasado martes tivo lugar unha charla no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva, que xa se fai tradicional todos os anos aproveitando o Día da Constitución, co alcalde de Cerceda por parte de nenos e nenas do Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. Foi na biblioteca, que volveu a ser un punto de unión entre alumnos e alcalde para falar da Constitución, pero tamén de outros temas que puxeron na mesa os nenos e as nenas preguntando, por exemplo, sobre as preferencias do alcalde, canto libros, películas, amizades, traballo, etc. O alcalde, Juan Manuel Rodríguez, sentiuse cómodo contando a súa experiencia como alcalde, pero tamén a súa experiencia vital, marcando valores como a tolerancia, amizade, valor ou traballo. Imos a ver unha reportaxe de como foi ese acto. Bueno, pois ao cole hai que vir e atender, e fomentar o compañeirismo, e aproveitar o tempo. Vos estades invertindo un futuro. Vale, canto máis formados esteades, pois, lóxicamente, máis posibilidades vos vai ofrecer o futuro. Que despois é como a todo, hai que traballar, hai que ter suerte, son moitos factores. E ter esa resiliencia, can que fracasemos, sigamos con ánimo, vale? Aquí xoga alguén ao fútbol, por exemplo. Pois a resiliencia, por exemplo, se vos sale un mal partido, ao seguinte partido estar tan ou máis motivados aínda. Con eso creo que é unha metáfora que o podedes entender. É estar con todo o ánimo, non virse abaixo.
unha persona non demostra que val cando non cae. Demostra que val cando cae e se volve a levantar. Cando cae e se volve a levantar, demostra o seu verdadeiro valor. Porque, insisto, é por iso quero que esa idea quede aquí moi asentada. Caer imos caer todos. E levantarse é o factor diferencial. Pero tamén é importante ter tolerancia á frustración, que esa é unha mensaxe que vos quero trasladar. Na vida, a moito talento que un teña, ás veces as cousas saen reviradas. As cousas non saen sempre ben. Pero un factor diferencial, algo que te leva ao éxito, é precisamente a xente que o día que lle sai mal, sigue co mesmo ánimo, traballando e tratando de mellorar. E iso é unha mensaxe que si vos quero deixar moi clara. As cousas non sempre vos van salir ben, pero se cando vos sayan mal, seguides animados, seguides motivados e traballando máis aínda e tratando de extraer aprendizaxe dese fracaso, iso vai ser unha cousa fundamental para o éxito, porque que ninguén espere que as cousas lle sayan ben sempre. Iso non lle pasa a nadie. Precisamente aquelas persoas ás que lle sal mal e siguen co mesmo tesón intentando e siguen tratando de aprender a mellorar, son as que alcanzan o éxito. Esa é unha mensaxe que si vos quero transmitir e que vos quede moi clara. Ben, continuamos co informativo para falarlles do plan de emprego da Diputación, que está nos últimos días para poder solicitalo. A Diputación da Coruña ten aberto plazo para solicitar as axudas do plan de emprego local, do PEL 2026, unha convocatoria dotada con casi 6 millóns de euros destinada a apoiar a contratación de persoal, a realización de novas inversións, cubrir os costes das cuotas da Seguridade Social e dos alquileres de locais e centros de traballo de profesionais autónomos. O prazo permanecerá aberto ata o 16 de decembro e poden tramitala ata as 2 da tarde do 16 de decembro. Ten que facerse a través de xeito telemático, a través da plataforma Subtel da Diputación. Estas axudas oscilan entre os 1.000 ou os 49.000 euros por persoa ou empresa beneficiaria. En calquera caso, pois son fondos que pretenden chegar aos pequenos negocios, especialmente do rural, pero tamén xerando emprego e axudando a novos proxectos empresariais. A principal novedade desta convocatoria é que este ano se incorpora unha línea de axuda aos autónomos coa posibilidade de subvencionar as mensualidades de alquiler de baixos comerciais, naves, oficinas, centros de traballo, etc. Lembren que estas axudas son compatibles entre sí. Si queren solicitalas, teñen que facelo a través da plataforma Subtel da Diputación e o último día será o 16 deste mes. Xa na páxina deportiva, hoxe venres, imos a saber dos partidos da fin de semana para mañán sábado e domingo dos nosos equipos, comenzando pola primeira categoría Galicia de fútbol, donde o Queixas xoga en Castriz. Castriz Queixas, é o partido o domingo, ás 5 da tarde en Santa Comba. Partido importante de novo para un Queixas que leva unha mala racha de resultados e que pretende volver a senda das victorias, ademais a domicilio. Castriz Queixas, o partido domingo ás 5 da tarde en Santa Comba. Na terceira categoría Galicia temos un derbi do Concello, pero previamente o Atlético Cercedense xogará na casa contra o Abellá o domingo ás 5 da tarde. Un Atlético Cercedense que pretende seguir aí arriba na tabla loitando polo ascenso. Atlético Cercedense Abellá o domingo ás 5 da tarde no Roxo. E como decíamos, hai un derbi non só do Concello, sino un derbi da parroquia de Rodís. Rodís San Martiño, o partido é o domingo ás 4 da tarde no campo das Tinajas en Encrobas. Non hai xornada no fútbol femenino e nos xuveniles xogan en Arteixo o domingo. Arteixo B, Atlético Cercedense Xuvenil, na primeira categoría Galicia de xuveniles. O partido é o domingo ás 12:30 en Arteixo, no Ponte dos Brozos. Os cadetes, pola súa parte, xogan mañán sábado. Carral B, Atlético Cercedense Cadete. Mañán sábado ás 11:15 en Carral. Os infantís tamén xogan mañán sábado na casa. Atlético Cercedense Infantil Betanzos B. Mañán sábado ás 12 do mediodía no Roxo. Os alevíns, tanto A como B, xogan fora da casa. Arteixo B, Atlético Cercedense Alevín A. Mañán sábado ás 12 en Arteixo. E
tamén mañán sábado, pero en Carral xoga o B. Carral D, Atlético Cercedense Alevín B, mañán sábado ás 10 en Carral. Os benxamíns tamén xogan os dous fora. Luís Calvo Sanz B, Atlético Cercedense Benxamín A, mañán sábado ás 12:30 nas Seiroas, en Carballo, e Oza Cesuras B, Atlético Cercedense Benxamín B, xogan o domingo a 1:15 no campo do Loureiro en Oza Cesuras. E os prebenxamíns descansan nesta fin de semana, mentras que no fútbol de veteranos, na segunda división, hai un Miño San Martiño o sábado, mañán, ás 5 da tarde en Miño, e hai un Cerceda Teixeiro, pero será o domingo, ás 11 da mañán no campo do Orellán, no Mesón do Vento. E na segunda B de veteranos, SPM Rodís, xornada que se xogará mañán sábado. Sorte a todos eles. Tempo para mañán sábado e para domingo, tempo para fin de semana que vamos a recuperar a influencia das altas presións con tempo seco e soleado en xeral en toda Galicia. Esta influencia volverá a perderse despois a partir do luns, pero de momento as previsións que di Meteo Galicia é que tanto mañán sábado como domingo tempo anticiclónico, alternancia de nubes e claros, incluso con máis claros que nubes, temperaturas que terán un lixeiro descenso. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.